O viño como protagonista é a esencia do Boviño Fest que se celebrou esta fin de semana no Barbanza. Non só dende o punto de vista do sector produtor, senón como un recurso turístico máis ao territorio que ofrece experiencias vinculadas ao mundo vitivinícola. De feito, as xornadas que se desenvolveron entre xoves e domingo incluíron na súa programación rutas literarias e enolóxicas, catas musicais e poéticas, concertos, monólogos e clases maxistrais a cargo de destacados sumillers. A primeira experiencia facémoslo en Rianxo porque Cazapitas é de Rianxo. Como dixo Xulián, pois dali utiliza as barricas por hora, pero tamén algunha uva. Eles teñen ali a súa adega e a mí me parece moi bonito que o fixera no seu pobo pois cara aos seus veciños. E vamos a utilizar, porque o roteiro que é ali de casas, utilizamos un poquinho o patrimonio que existe. Traemos aquí co Cadaval que nos vai a explicar dun xeito enolóxico, vai ser unha volta polas 4 casas, porque ali hai 3, pero na imaginación de Kiko hai 4. Entón, el dixo que son 4 casas e facemos un roteiro de 4 casas, 4 viños, que rematarán no Pazo de Martelo, onde se fará unha degustación a través de Miguel Mosteiro, con produto todo relacionado con Rianxo e Mascarría, pero máis con Rianxo. E para rematar esa actividade temos unha actuación do grupo AUN, que é un grupo de reggae. Intentamos misturar músicas do mundo e de todo tipo. O día seguinte temos a mesma experiencia, pero en Entre os Ríos, na adega mesmo na Pobra, donde pois o seu propietario, José Cruzat, nos vai a facer un roteiro tamén polas súas vidas, explicando cal é o seu traballo e como fan a elaboración. Despois degustaremos tamén un produto gastronómico relacionado con Pobra e co Barbanza, da man de Luis, do restaurante No Gira da Pobra. Yo soy Luis. La primera etapa que vamos a tomar es una ensalada de tomate con ¿cómo se dice? Con una vinagreta del mismo tomate también. Y luego tiene conserva ventresca de bonito, conserva también de la Puebla. Xunto coas actividades desenvolvidas en adegas, o epicentro destas xornadas foi o Pazo de Goiáns, que contou cun túnel do viño para degustar os caldos da IExP Viños da Terra do Barbanza e Iria, así como representantes de outras denominación de orixe convidadas. Dispondremos tamén dun túnel do viño de todos os viños participantes, que podrán degustar ou participar no túnel, os que están dentro da contada de Carlos, os que estén fora, antes, durante e despois. Podes acceder a él. E o último día, que será o domingo, pensámoslo este ano para xuntar as adegas toda a mañán, e será de 12 a 5 en sesión matinal. A Deputación da Coruña apoia o financiamento deste evento dende a súa orixe, posto que se enmarca perfectamente na filosofía de converter os axentes do propio territorio nun recurso turístico máis, para ofrecer ao visitante unha experiencia baseada nos saberes e nos sabores. Dentro dese claim, dese slogan que ten a Deputación, que é a paisaxe que sabe, eu creo que en este evento van todos os ingredientes que nos, de alguma maneira, pretendemos lanzar aquel turismo que nos consideramos máis acaído para Galicia, para a provincia de Coruña, que é un turismo que sexa consciente de que o que vai a topar aquí é un territorio magnífico, non un escenario, un territorio onde vive a xente, onde a xente sigue producindo alimentos e viño dunha excelente calidade, e, sobre todo, que sexa un turista que axude a preservar ese territorio cara ao futuro. Eu creo que o Boviño, desde que o coñecemos, ademais en este espazo maravilloso que é o Pazo de Goiáns, chamounos enseguida a atención, o seu promotor, Suso, enseguida nos comentou a delicadeza con que intentaba programar, que era moito máis que o viño, sino todo o que rodea, cultura, música, poesía, bueno, un pouquiño, todo o que nós de alguma maneira queremos trasladar a ese turista consciente, a ese turista de calidade que eu creo que é o que merece a nosa terra, non? O vicepresidente da Deputación da Coruña destacou tamén o carácter transversal desta iniciativa, que vai moito máis aló do viño, poñendo en valor o patrimonio material e inmaterial da zona, así como o esforzo e a tradición dos adegueiros. Fala un poquinho de todo, non? Fala de a paisaxe como casa, como todo o que temos, como se fora o noso salón na nosa propia vivenda, todo o que temos ali, que nun caso é patrimonio material, noutro caso é patrimonio inmaterial. Eu creo que o viño ademais fala de esforzo, tradición, territorio, moito máis alá da paisaxe. E creo que naza o evento nun espazo como este, como é o Pazo de Goiáns, onde a Deputación está axudando ao Concello a
a mellorar, a investir cada vez máis diñeiro en poñer en valor algo que é excepcional, que ademais foi un espazo esencial tamén na cultura do viño, e que agora mesmo estamos generando crédito para seguir avanzando nesa reconstrucción, neste caso dos lagares que hai no propio Pazo, pois pareceme magnífico, non? Eu creo que cada vez que viñen a este espazo histórico atopeime con moitísimos descubrimentos. Un deles foi a cultura do viño de a Barbanza Iria. Eu creo que temos dúas IXPs magníficas, Betanzos e Barbanza Iria. A provincia ten tamén un cachiño, unha subzona da denominación de orixe Rías Baixas. Eu creo que é unha riqueza enorme, non? E xa digo, eu agardo que este evento se consolide como un produto turístico, pero tamén un produto cultural, e non só un produto para o turismo que está gozando deste excepcional territorio durante o mes de agosto, sino para a propia sociedade local, non? As xornadas remataron este domingo cun encontro de adegueiros con cata monumental e degustación de paella. O éxito desta edición, que esgotou as entradas en cuestión de horas, anima a organización a seguir a traballar para ampliar o Boviño Fest en futuras edicións.